Aí, alo menos, pode estar unha das claves do amor, porque se alguén sabe, despois de 50 anos de convivencia, cal é a clave do amor, son eles. Bueno, a clave, por aí vai, dun como do outro, porque cando un riño, outro contesta o mellor, pero dali a pouquinho xa somos os mesmos, non nos enfadamos. Hai que ter aguante, hombre. Como que hai que ter aguante? Tanto un como outro, non, Jesús? Sí. A min ten-me dito así algunha vez por outros temas, non por estes. Mira, hombre, a veces hai que aguantalo... El aguante eu tamén, pero bueno, aguantalo son cousas a tormenta. graves tampouco. E detrás da tormenta ven a calma e todo continúa. Veña, agora imos a facer aquí un test, a ver como salides desta. Jesús, que é o que máis che gusta de Carmen? Home, de Carmen, que quere que che diga? Pois me gusta todo porque senón isto non estaría na situación que está. Que A ver. bonito. E agora vouche... Que ben quedaste. Os aplausos. Que ben quedaste, Miguela. No, pero agora voulle preguntar ao revés, Carmen. Jesús, que é o que menos che gusta de Carmen? Entonces, Bueno. puedes ir... Que a veces pon o piñón fijo e... Como que piñón fijo? e Que é para iso? desbloquear. Como é ese? Pero, a ver, falando. explícanos Falando. iso. Piñón fijo, que é iso? Pois o piñón fijo que di, mira, vamos a facer isto ou vamos a ir a tal, por un exemplo, Sí. penso que xa sabes a que me Por lo de refiero. aquí. Entonces, É que a ver, vou non dicir eu, refírese a que Carmen cumplen 51 anos de casado, el 80 hoxe, e Carmen, vamos en compañía de Loli, vamos en compañía de Loli, e Jesús, no, ela, vamos en compañía de Loli, e aquí están. se quixen desbloquear o piñón, hubo que vir a compañía de Loli. Pois Carmen, sí, ahora Jesús, toca a Carmen. Si algún día Carmen che di que te tires pola ventá, procura vivir nun baixo. Ou con se me paracaídas, ponlle Procura paracaídas. vivir nun baixo porque tirar tiraste. Unha vez a me No, dixo no, que se me no. tiraba Aí, da ventana, cuidado, dixo, habría "Por que Dios, pensalo non, máis." tírate allante un camión, que polo menos... Ai, Carmen, non digas eso, por Dios. Ahora toca a ti, que é o que máis che gusta de Jesús? Pois non sei. Bueno, que é moi Bueno. peleón, este que gana o que quere non para. Pero Non dille algo para. cariñoso, muller. Sí, a ver... Sí, era moi cariñosa, verdad que sí que era... Foi moi cariñosa sempre. Agora chega unha edad que, bueno, xa non é tanto, pero o que non foi nunca detallista, tamén teño que dicir a verdad. E non foi moi detallista? Ainda estás a tempo de selo. Ainda, pero non quere. Pero, A ver, mira, Carmen. o detalle xa é que está aquí sentado contigo, que pudo decirche que no, Xa ainda lle que dixen fueras el personalmente. Pois entonces ese é un gran detalle, Carmen. Claro que sí, sabes que, por exemplo, este ano, Día dos Enamorados, Que? non me trouxo nada. Este Pero- ano non, un ano. E eu dixen, eu fui fulano con a rosa na man, Pero- vamos ya, e outro con Pero toda unha a rosa. cosa, Pero Carmen. quero que máis dá, enamorados Ti non a podes- calquer día. Ahora que nos Xa. diga o que menos... Ti non lle vou non preguntar o que podes menos lle imaginar gusta, por un porque xa momento- dixo. Cando arranca o senio? Carmen, Cando ti non que, podes Carmen? imaginar Arranca por un de momento Prosenio. que hoxe é día de San Valentín e que era unha boa oportunidade para públicamente decirlle que o queres moito? Bueno, esa, yo digo, sempre Pois que dillo. quero. Pois Pero dillo. ela a mí non me trouxo Sí, nada, ahora- ou el que trouxe. Ahora vou me poñer aquí seria, vamos a ver. Eu entro sin- Jesús está de aniversario. Ti tes un corazón enorme, Carmen, que o sei eu e Marcial e máis o público. Sí. Dille que o queres mirando yo os oros e dalle un biquiño. Se sabe o que eu quero, verdad? Aunque a veces fago yo, obligo a facer o que Sí, aquilo, ou quero facer eu Pero aquilo, tenho escoita. que facer. É o que eu queria dicir. É unha demostración de amor. Sí, pero sí que se sabe o que eu quero. A ver. Ai, hombre. En alemán ou español, o biquiño leva igual. Aí, claro. Que non nos temos que avergonzar destas cousas. No, Que para levades nada, 51 para nada. anos casados e hai moito amor. No, é que xa o que che pasaba enfada a noite, o biquiño. Ou antes. Agora entendo por que di Jesús que tivo que picar pedra ao principio. No, o que pasa é que ela tiña pensaba de que cando ela chegaba ao cine, que eu estaba ali, Que estaba ali. pois que eu andaba seguido, mirando a ver para seguir os pasos. No, eu tiña que ir ao cine, que era o cine español. Pero que había. volvemos outra Quedaba vez a camiga, Alemania. quedaba camiga A ver, como me Jesús e levara. Carmen, mirade unha cousa. Como vos queremos agradecer que hoxe esteades aquí con nós, con todo o cariño ademais, temos varios agasallos para vos. Vale? Mirade cara ás nosas pantallas porque este é o primeiro agasallo. Hola, que tal? Vaya sorpresa. Bueno, aquí estamos, unha semana de celebracións, por un lado, bueno, o voso 51 aniversario, outro ano máis, sumando, nada, camiño do aniversario de Diamante. Xa están os 60 aí, esperemos celebralo todos xuntos, e
podamos celebralo como cada ano. Hoxe, ademais, pois é un día especial para ti, papá, 80 anos, moitas felicidades, de verdad que estamos felices contigo, moitísimas gracias por todo o que faz por nós, o todo o que nos axudas a todos, así que nada, unha aperta moi forte e un bico moi grande. Para ti, mamá, tamén o mesmo. Esta semana tamén tes o teu día, o día 1, o vindeiro sábado, cumple 72 anos, así que nada, temos unha semana bastante completa de celebracións. O sábado celebrámoslo todos xuntos en familia e ata entón nada, un bico moi forte, unha aperta para todos, para os dous, quero vos moito. Graciñas por todo. Chao, chao. Cando chega a casa, vos... Hoxe veño vos felicitar por dúas cousas. Primeiro, polos 51 anos que levades xuntos e levades disfrutados, e oxalá sean moitísimos máis, e logo tamén veño felicitar ao meu abuelo, que cumple hoxe 80 anos e pois non é calquera idade, xa son 80 anos e veño a felicitar de parte de nós, os 4 netos e os vosos 2 fillos. Espero que disfrutades hoxe un montón na televisión por esta experiencia que tedes hoxe aquí e tamén que seguidades sendo os mellores abuelos que podechedes ser con nós e os mellores pais cos vosos fillos. Así que moitísimas felicidades aos dous e a ti tamén, abuelo, por esos 80 anos e moitísimas felicidades e gracias. Jesús, Carmen, que tiña reunión cuns colombianos que ten aí, porque o traballo dele é de reunións e de viaxar moito. O fillo dixoche que tiña unha reunión Si, hoxe. dixo, mamá, imposible poder falar, nin quero salir tampouco, non, mamá, imposible. Hasta me enfadei con ele, chame a filla. O fillo é o neto, Jesús? O neto, pero non é o fillo dele, é o fillo da filla. Jesús... A filla está na playa, no camping, entón diz que non ten boa cobertura, e mandaría a ele. Jesús, que? Que cariño de todos os netos, foi un, pero de parte de todos. Sí, é que este malo pequeno que ten 11 anos son A ti moi cariñosos. ainda che saen as palabras, pero Jesús ahora sí que quedou sen elas. Sí, eso é moi... Qué bonito é Qué bonito. recibir o apoio da A familia verdad, e sobre todo ver o resultado de tantos criamos anos os de netos, sacrificio e os entrega. dous. É un amor que vos queríamos dar, tan só un pequeno agarimo para agradecervos que esteades aquí con nós, toda esa vida que levades xuntos, que sabemos que además nos seguides a través da televisión. E decimos vos outra cousa, ides ter que quedar, bueno, polo menos un anaco, porque hai máis agasallos para vos, ou non o sei se o saberá. Vale, Non o sei, vale. Eu penso que sí, Marcial. Eu tamén creo. Pero... Todo que non sean tan fuertes. Pero gustouche ou Pero non, son Carmen? bonitos, non me digas. Ai, moito. Gustouche? Se non salía, non lle falaba máis. Ah, non pode ser, guapa. Que vos o merecedes todo, claro que sí.